Y un galego que se llama Rajoy, ¿qué te sigue? Bueno, Rajoy, que podría pronunciarse en francés, Rajoy. É curioso porque eu teño escrito na voz de Galicia, pero sin éxito, porque nunca me respondeu por que ele non fala en galego, xa que aquí vimos unha cuestión lingüística. Eu creo que Rajoy non fala en galego porque para ele o galego é o idioma que falaban as criadas entre sí, as criadas da súa casa, porque supoño que non se atrevían a falar en galego coa súa nai e co seu pai. E polo tanto, creo que lle dixe unha vez fraga a Rajoy, Mariano, se si usted quere medrar en política tiene que hacer dos cosas, casarse y hablar gallego. Casou, eh, pero non fala galego porque trae connotacións de pobreza, de clase baixa. E el ter que decir vos días, mañán chegaremos, onta noite fun cous amigos a tomar uns vasos, está vendo as criadas, e as criadas non lle gustan os señoritos que governan a historia. Outro galego que se chama Alberto Núñez Feijó Alberto Núñez Feijó é eh, un presidente de Galicia que me gustaría que fixera o esforzo de aproximar o Núñez ao Feijó o Feijó que naceu en Casdemiro, a sete kilómetros de Orense que escribiu o Teatro Crítico Universal uh -huh.